cuando sea simple en exceso, o se cuadricule la existencia y no se enreden los hilos del destino. Tengamos la disciplina de ser rebeldes, la fortaleza para ser frágiles y la compasión de ser intransigentes. Tengamos la determinación de no ser concretos cuando abramos un mundo nuevo, pero sobre todo tengamos la humanidad de ser humanos cuando ya nadie tenga el atrevimiento de serlo. Podo escribir os versos máis tristes esta noite, pero non me dá a gana. Iso é todo o que podría aportar. Por que escoller espertar vaguas se podes facer alguén voar? Deixa que as penas morran de risa e a tristura chore de alegría. Non permitas que o teu futuro sexa un escravo das túas memorias. Deixa de fundirte no teu propio océano. Se os gritos nacen en ti de xeito natural, e créeme cando che digo que algún día o farán, transforma-os e dalles forma perenne. Escribe, canta, pinta, dalles beleza inmortal para facelos arte. A melancolía é fermosa, pero doi cando nos toca. A tristeza non debe guiarnos, só che levará a pozos de grises días amargos. Recorda, o teu poder máis extraordinario é que a túa vida siga máis aló de si mesma. Deixa de rezar e pedir, e fai que sexa posible o que pides e o que desexas. Non te rendas mentras poidas facer sorrir a alguén, aínda que sexa a ti mesmo. Podes facer unha chispa cun xesto, podes poñer luz en cada momento. Incluso se estás só, acompañarache a soidade, e co tempo os teus problemas presentes serán tamén pasado, e co tempo serán para ti tan relevantes como as túas paranoias infantís. Pensas que o sol xa non brilla para ti? Busca, pois, refuxo nas estrelas, nos seus calorosos pestanexos, que no medio da escuridade te abrazan, pois igual que pensas que eres unha luz que se apaga, podes ser unha escuridade que prende. Algúnas veces pensarás que levas dentro un abismo insondable, pero de seguro atoparás alguén que salte en ti sen paracaídas. Os males son pasaxeiros, están destinados a ser esquecidos, pero vivido será eterno e é inútil entoar un triste lamento. Tes o corazón demasiado grande, por iso a veces este mundo se che fai tan pequeno. Ante a incerteza, valor, que cada día agroma en ti unha semente de futuro, que algún día será unha fermosa flor. E se aínda pensas que este debe ser o final da túa obra, recorda que sempre poderás fiar un novo comezo no mesmo momento que o desexes. Acaba para sempre coa política de terra queimada, e non deixes que o arco da vella que emana invisible de ti mesmo quede para sempre soterrado por folerpas de neve eterna. Pode que non sexas totalmente libre, pero nunca sexas un escravo. Procura ser cada día un pouco máis libre. Intenta cada día voar un pouco máis alto. Son o raro, desde que teño memoria e recordos. Raro na escola, no instituto, raro no traballo, na rúa. Raro no persoal e no concreto. Raro a xornada completa. Ser son raro, mas non me asusta. Porque os demais, cando non son raros, son extraños, variados, son diferentes, estrafalarios, son diversos, variables, son aleatorios, atípicos, heteroxéneos, desiguais e variopintos. Con isto só digo que non é malo ser raro, que o problema non é o suxeito, senón o predicado. ¿Terminaste? No, me queda. No, Teo. Cuando termines un poema, te cuento. Dime. De vez en cuando, haces una pausa para hacer publicidad al festival. Bueno, ya he soltado una aquí, ahora. Típico festival, Kerouac. Festival Internacional Kerouac, poesía e performance, 8ª edición, do 4 ao 7 de outubro en Vigo. Claro, de vez en cuando. Vale, despois si cando acabe, tal, voy a soltar ese instrumento. Vale, perfecto. Como si te ocurre hacerle un speech un poco más largo sobre el vídeo. Bueno, esto, Marcos, el año pasado lo teníamos en un pincho grabado. Entonces ya yo ponía. Poníamos el anuncio. Sí.
Non sei, non sei nada. Só da perdición que me cobre, da tristeza que me viste. Desas sí que sei algo. Sei que non parecen querer irse. Só desexan quedarse, a esperar a visita do delirio de agullas de química desesperada que se achega a inspirarse do sangue negro que lanzo contra a páxina, sendo consciente de que a esperanza pode irse en calquera momento, pode rematarse tan rápido como se lle pon fin a un verso, de forma inclemente, certeira. É a desesperación a que me aferro, nun instinto de supervivencia confundido polo xiro dos compases ante os mapas rachados. Ese non é o meu mundo, exclamo. O meu mundo cabe enteiro no labirinto deste cadro, na forma branca que se ergue e se enfronta ao bolígrafo, ao lápis, á man que os dirixe. Aquí cabe a miña realidade, o meu universo de angustia e o seu pequeno reverso de brotes de ledicia. Aquí cabe o guión da miña historia, pero non caben aquí a descripción do sorriso dunha flor, o incompleto retrato da túa beleza, o sinistro pesadelo ao que temo, nin o meu soño dunha nova primavera á que nunca chego ao inverno. Así plasmo isto fronte a min. Así yo mostro á lúa, que devolve unha mirada preocupada por tantas noites de só atoparme esperto, de quedarme neste claro do bosque, a marcar o meu contorno para explorar un sentimento, preocupada de verme en tantos intentos de dirixir a inspiración sabendo que como o vento é inútil pretender controlala e que é mellor cando veña aproveitala. Contemplo o que pintei, o que escribín neste lenzo, e sei que semella un tristísimo lamento, pero mellor tomo como unha celebración, lúa, que agora xa bote isto de min. Xa teño menos tristura dentro, xa queda menos de ti. Na noite alumeada pola atmosfera encendida, pousase suave unha triste auga, unha gota con nota, música sen letro, concerto sen ninguén que o atenda. É unha tranquilidade saber que así é seguro, que este son non terá o seu reflexo no ollo alleo, non o tornará cristalino nin preocupado. O cambio de luz do luscofusco lévase o día, abrindo o inmenso espazo que agora me abriga e me inspira, que me morde e me mastiga, como se fose o lugar esquecido polo sol e que me toca redescubrir por min mesmo a cada golpe de vagalumes, grilos e estrelas. Que tranquilidade, serenidade e alivio de saber como nada dorme en realidade cando dormes, que o mundo segue a traballar o seu ritmo dual de planetario veloz e feroz vaivén. Paz, armonía, o descansado sentimento de ser consciente de que hai diferentes formas de atravesar